Un ano máis chega a Pontevedra o Amal en Ruta, unha cita que a chegar á cidade do Lérez algúns dos mellores traballos que nos deixou a última edición do Festival de Cine Euroárabe Amal. Do 4 ao 9 de setembro, o Teatro Principal acollerá 4 películas de ficción, 2 documentais e unha curtametraxe deste cine comprometido que nos achega a unha realidade social, cultural e política do mundo árabe. Que se chama Amal, Amal en Ruta, en este caso, porque, como ben sabedes, é unha mostra de cinema árabe que leva xa moito tempo pasando as súas películas en Santiago de Compostela e por segundo ano consecutivo temos o privilexio e o gusto de disfrutalo aquí en Pontevedra, a vista ademais do éxito do ano pasado, que o público respondeu dunha forma moi xenerosa e ademais moi pertinente para o que pretendía a mostra. Case sen querelo, a protagonista desta cita cultural será a muller, xa que todas as películas desta 16ª edición están dirixidas ou protagonizadas por mulleres. O ano pasado fixemos unha selección de películas e para nada buscamos que fose ao redor da muller, ni nada, simplemente que as circunstancias levan a eso. A maioría da produción de películas do ano pasado no mundo árabe estaba ou feita por mulleres ou a temática era a muller, por lo que ao final nos saliu unha selección bastante temática, pero sin buscala, porque, como decía, a realidade da cinematografía árabe é que a muller xoga un papel fundamental. Xa o saben, do 4 ao 9 de setembro poden desfrutar dunha nova edición da Amal en Ruta en Pontevedra con estes 7 traballos que se proxectarán de balde no Teatro Principal a partir das 9 da noite. Unha crítica nun segundo linguaxe